A Xunta non dará marcha atrás nin cederá ante as presións da plataforma polo centro de día de Rianxo. Así o trasladou o conselleiro de Política Social o alcalde rianxeiro, a pesar da alta demanda que presenta este servizo na localidade, tal e como llo explicou Adolfo Muiños cos datos na man. A Consellería o que esgrime as prazas baleiras que hai na comarca e considera que está coberta con esas 60 prazas que pon a disposición. Eu intentei de alguna maneira contrarrestar eses datos coa existencia de 20 persoas que neste momento están viaxando do Concello a outros centros de día, máis unha lista de agarda que se está manexando neste momento de xente posiblemente beneficiaria dese servizo, desa prestación de dependencia, que poderíamos estar falando dunhas 35, 40 persoas solo de Rianxo, unha evolución que se vai producir nestes anos. Polo tanto, que xustificaba de algún xeito que na planificación se teña en conta a Rianxo. Ante a negativa da Xunta, o rexedor plantexou alternativas para a dotación deste servizo nun futuro que podería emprazarse no antigo centro de saúde ou nuns terreos públicos a carón do Instituto. Aínda que de momento non poderá materializarse a construción do ansiado centro de día, Adolfo Muiños si conseguiu arrancar dous compromisos ao conselleiro. Un, a dotación dun ascensor ao futuro centro social da localidade, que se empraza no antigo liceo, e outro, a ampliación da axuda a domicilio. Mellorouse moito o ano pasado, con case 1000 novas horas para atender a axuda domiciliaria e prácticamente onte comprometeronse a aumentalas para chegar prácticamente ao 100% da lista de espera. Entón, hai dous obxectivos que de alguma maneira se cubren en boa medida, pero o principal, que era o centro de día, pois non se conseguiu. A este respecto, o alcalde intercedeu ante o conselleiro para que reciba aos representantes da plataforma, que dende hai semanas agardan por unha cita con responsables de política social. Concluída a reunión, Adolfo Muiños trasladou o contido da xuntanza aos afectados, que a pesar desta nova negativa seguirán adiante coas súas mobilizacións. No pleno municipal, celebrado a pasada tarde, toda a corporación apoiou unha declaración de apoio á plataforma. Pudemos desenvolver un comunicado que foi apoiado por todos os grupos, Partido Popular, Partido Socialista, Rianxo en Común e BNG, o propio goberno, unánime de apoiar as reclamacións do centro de día e da plataforma. Ese é o acordo un pouco básico, máis de continuar a solicitar esa vía de diálogo aberta coa Consellería para que se siga sendo unha reivindicación. Xunto a iso, tamén a petición á Consellería de que se reúna, iso forma parte desa declaración unánime de apoio aos veciños que están loitando e que están, de alguma maneira, pelexando para ter un centro de día na localidade.